Galicia é superinteresante ao final personalizar en 2 casos de éxito durante a charla que nos terá agora, e creo que vai ser superinteresante nese sentido. O tema deste panel de calidade e sostenibilidade como aposta prioritaria para o turismo nos concellos. Imos revisar, como dicía, 2 modelos de éxito, ver que lles motivaron. Din que a mellor motivación se produce cando un obxectivo se converte nunha necesidade. Isto é, teño a intención de poñerme a correr porque teño o obxectivo de baixar 2 kilos, ou teño a necesidade de poñerme a correr porque me persigo un león e senón vou morrer. Son distintas, non? Ten toda a pinta por como van as cousas, que toda a parte de calidade e sobre todo sostenibilidade en breve vai ser unha necesidade para todos. En ese sentido, nos parecía moi interesante ver como é o modelo de 2 concellos que levan xa tempo apostando ou tendo esa visión de que é estratégico apostar por eses 2 modelos. Así que, imos ir primeiro ata Sober para conocer, entre outras cousas, un dos motivos polos que están aquí hoxe, que a rede de miradoiros dos Canos dos Sils é o único espazo público galego que conta coa certificación de sostenibilidade. Para iso vai estar con nos Luís Fernández Citián, o alcalde de Sober. Benvido, moitas gracias. E despois veremos tamén un anaquiño neste formato de conversaciones tan flash. Imos ir ata Rías Baixas, ata Sanxenxo, para coñecer algo máis sobre un modelo turístico que destaca nesta localidade, que foi o primeiro territorio de preferente actuación turística de Galicia. Por circunstancias de última hora, o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, disculpa a súa ausencia, non pode estar aquí hoxe. No seu lugar contamos con alguén que seguramente pode ser unha das persoas que mellor nos pode falar do modelo turístico da localidade, que é o concelleiro de turismo de Sanxenxo, Juan Antonio Deza. Que tal? Moi bons días, graciñas. Desde logo que son 2 casos que son referentes en Galicia, e desde logo que son 2 casos que nos dan protagonismo non só aquí, senón que nos sitúan como referentes nun panorama global, e ademais sempre que se fala deles nos deixan quedar ben. Eso é obvio. Aí falo xa máis que como xestor, como xornalista, como usuario. Hai algo que a mí en concreto se me dá genial, que é ser turista e falar con moitos turistas. E de feito, ia comentar antes no café, pero non houve tempo, no programa que temos na CRTVG de viaxes, de Amores de Viaxes, que se trata de ver como a xente viaxa, é dicir, viaxeiros de Galicia que van polo mundo, despois volven por aquí e nos contan como foron as súas experiencias. É moito máis habitual do que nos podemos imaginar, e non é cuñadismo, é orgánico, é honesto, a idea de temos entrevistados en moitas ocasións que estivemos en tal sitio, no Lego non sei quanto, que é como Ribeira Sacra, pero mal, estivemos nese canto de como as Rías Baixas con esta costa, que é igual, pero peor. Entón, e iso eu creo que ten un valor enorme, creo que sobra dicelo neste contexto, pero a nivel usuario sí que creo que o sentimento de pertenza que temos os viaxeiros de Galicia con respecto de fora, a percepción que hai é de que aquí temos moitísimo que amosar. Nese sentido, non me lío máis, como dicía, imos empezar polo Concello de Sober. Presento un momentiño a Luís Fernández Citián, porque creo que sempre é interesante cando alguén leva moitísimo tempo a impronta nacional que lle pode transmitir o seu labor. Luís é músico, escritor e político, 3 facetas complementarias pero moi diversas. É diplomado en educación infantil, foi mestre de Conservatorio de Música de Ribadavia, tamén nos conservatorios profesionais de Pontevedra e Ourense, foi director da banda e da Escola de Música de Sober. Creou ali a banda juvenil de música, tamén foi correspondente do Diario Progreso en Sober, da Xencia F, concelleiro de Cultura e tenente alcalde, antes de ser durante 4 maiorías alcalde de Sober. Isto quere dicir que se meteu na súa vida moitísimos fregados, está clarísimo, e obviamente, se miramos cara atrás, o que se coñecía, o crecemento exponencial que ten toda a zona, en concreto o Concello de Sober, desde 2011, foi brutal, como dicíamos, situando este concello, esta zona, no panorama global. Así que, demais, quedamos completamente atentos ao que os que verdadeiramente importan. Luís, gustaría saber un poquinho máis do modelo sobre a aposta de calidade e sostenibilidade no turismo de Sober. Bueno, gracias ao Club de Xornalistas de Galicia polo convite.
cando me fixeron a proposta, vir a unha mesa de debate, falar de turismo en Galicia con Sanxenxo, pois é un orgullo grandísimo para un concello pequeniño de pouco máis de 2000 habitantes participar xa na xornada e máis compartindo, neste caso, mesa con Sanxenxo. Ribeira Sacra, da que forma parte Sober, é un territorio que está de moda. Hoxe, as propias páxinas de Tour España ou de Turismo de Galicia, cando falan de turismo en Galicia, falan do Camiño de Santiago, de Sanxenxo e de Ribeira Sacra. Ribeira Sacra está vivindo un momento moi dulce dende o momento, digamos, principalmente de que se declarou o territorio BIC. Declarouse BIC, o BIC para unha paisaxe cultural máis grande de España, co objetivo de alcanzar esa meta que cada vez está máis preto, que é conseguir a declaración de Patrimonio da Humanidade. Lógicamente, os concellos que formamos parte de Ribeira Sacra sufrimos un antes e un despois, digamos, nestes últimos 15 anos estamos crecendo de modo significativo, pero tamén de modo sostible. Non é que se nos vaya das mans o crecemento turístico. Cada ano hai máis oferta turística, temos unha sorte moi grande co sector privado, aí sí que as administracións públicas ou os concellos temos que ser satisfeitos, sobre todo no meu caso de Sober, o sector privado está apostando por turismo de calidade. Entonces, se iremos que o sector privado aposta por turismo de calidade, por a parte do sector público, neste caso o Concello, temos que embarcarnos no mesmo barco que se meter o sector privado. Neste caso, tiñamos uns miradoiros dos anos 70 que os fixera a antigua icona, cando ainda non había Xunta de Galicia, do Instituto para a Conservación da Natureza, que era do Estado, había feito 2 balcóns sobre o Cañón do Sil. Pouco a pouco foronse facendo outros novos e tiñamos unha rede de 10 miradoiros, diferentes todos eles, en algúns dese viñedo, noutros dese, o espectacular que é o Cañón do Sil, en outros dese, incluso povos da provincia de Ourense, é dicir, cada un ten unha visión diferente. O que fixemos, homoxeneizaros desde o Concello, facer unha sinalética similar, poñer códigos QR en todos eles, e reformados, os que estaban moi antigos, usando, lógicamente, principalmente madeira, para que foran parecidos. Se estás en calquera miradoiro de Sober, sabes que pertenece á rede de miradoiros de Sober. Chamamos ese nome de rede de miradoiros, por unha recomendación de Turismo de Galicia, pedimos a CUD de calidade para unha nova modalidade que había, que era al espacio público singular. Pedimos a CUD de calidade, fixemos un pouco o traballo que se nos pediu, e otorgousenos esa CUD de calidade, creo que únicamente a 6 espacios públicos singulares de todo o Estado. Para nós foi, xa os miradoiros estaban aí, formar parte de un sello específico, importante, de calidade, como era a CUD, os millóns restaurantes, as mellores casas de turismo rural, diferentes, incluso praias de primeiro nivel, que tuveran esa CUD e telo nós, dentro dun espazo noso, foi moi positivo. Ao final, saiu unha nova modalidade dentro do Instituto para a Calidade Turística de España, que era ese de sustentabilidade. Vimos a posibilidade de que a podíamos conseguir, pedímola e deronnosla tamén, a primeira ano que pedimos. Entón, agora mesmo somos o único espacio público singular de Galicia que ten as dúas cualificacións Q, é dicir, estamos nun catálogo especial. Ao final, o que che dicía desde o principio, se Ribeira Sacra está en alza, Sober é un dos concellos con máis oferta ou dos máis visitados. A veces, cando salen números de visitas, contanse as pernoctacións, e ves que dentro de Ribeira Sacra, que somos 26 concellos, o máis visitado é o Forte, porque é o concello máis grande, que é o segundo de Sober, algo parece que estamos facendo ben. Por iso, os nosos recursos, os que dependen do propio concello, intentamos telos á altura do que nos demanda, ou neste caso o Diaxeiro, pois agora orgullosísimos de ter estas dúas marcas de calidade que son a Culla e seguiremos traballando sempre da man do sector privado,
estamos orgullosos, decía Chantes, a bodega, que é unha cousa curiosa, decíamoslo esta semana pasada, nunha visita que fixen a unha bodega de Sober. Sober ten o 40% das bodegas de Ribeira Sacra están no Concello de Sober. Somos un concello que vivimos do viño e para o viño. O presente e o futuro de Sober está principalmente no sector do viño, e ao final o sector enoturístico depende do viño. Non entenderíamos Sober agora mesmo sin viño, pero a bodega máis visitada de todo o noroeste peninsular foi unha bodega de Sober. Nadie se imagina, tiña que ser unha bodega de Rías Baixas. Non, foi a bodega Regina Vial, que está na parroquia de Duarte, unha bodega de Sober, foi a máis visitada. Ao final, se o sector privado aposta por turismo de calidade, de turismo sostible, pues temos aquí un veciño meu de Sober que sacou adiante unha idea que foi un tren turístico que anda por as viñas e que cada ano ten moita máis demanda. Entón, dentro do Concello vémonos obrigados a, da man do sector privado, pois seguir avanzando, neste caso en Sober, pero a nivel de Ribeira Sacra é o territorio, é o paraguas que nos mantén a todos. A min, outra cousa que sí me gusta decir, en Sober, na oficina de turismo, non temos folletos de Sober. Non? Porque o que ven a Sober, saben estar allí. Temos folletos de Ribeira Sacra, como un concello máis que forma parte do seu destino Ribeira Sacra. Porque Ribeira Sacra é bastante máis importante a hora de vender que Sober. Por eso, se dentro dos folletos de Ribeira Sacra hai unha parte destinada a Sober, o que está allí, entregamos o folleto de Ribeira Sacra para que visite o que queira de Sober, ao final os concellos que temos no entorno. Pero para que vamos a facer un folleto de Sober, eso é querer ser máis do que dese paraguas importante que temos que Ribeira Sacra. Por eso, se Ribeira Sacra está en alza, apostamos por un turismo de calidade sostible dentro do territorio, queremos que Sober sexa parte dese turismo de calidade sustentable que é o territorio completo. Moitas gracias, moitas ideas que son coherentes, cousas que cuidamos antes, lembran que sabemos que como comentaba da capacidade de ler os sinais, da capacidade de poder escalar as situacións. Imos agora ver outro modelo do que falábamos antes, e despois abrimos o turno de preguntas, que seguro que hai un montón delas, con Juan Antonio Leza, que é o concelleiro de turismo actual en Sanxenxo. Ele é funcionario de aduanas, ingresou na Corporación Municipal de Sanxenxo en 2015, entrou como número 2 de Telmo Martín naquela alcaldía. Na actualidade é concelleiro de turismo e vicepresidente ademais da Sociedade Municipal de Turismo de Sanxenxo, aínda que tamén anteriormente foi edil de medio ambiente de praias, algo totalmente ligado ao turismo, neste caso neste concello. Leva moitísimo tempo nesa administración e tamén é sobradamente coñecido, como dicíamos antes, no panorama global o nome de Sanxenxo, e que estamos super interesados en saber a estrategia que ten neste sentido a administración. Bueno, bons días a todos. Agradezco a oportunidade de poder falar aquí neste foro sobre o turismo, xa que o turismo supón para Sanxenxo o 80% da actividade empresarial. Sanxenxo está bañado por dúas rías, pola de Pontevedra e pola da Arousa. Por iso xa hai 25 anos que o saneamento era unha prioridade na xestión municipal. Nestes 2 últimos anos sí que estamos redoblando os esforzos para conseguir a excelencia das nosas augas. Estamos invertindo en un proxecto de 36 millóns de euros para modernizar todo o noso saneamento, a depuración e o abastecemento de auga potable. Este proxecto, contempla máis de 100 actuacións, pero gustaríame destacar 3, como é a ampliación da depuradora e dobrando a súa capacidade, e vamos a dotar tamén dos tratamentos máis modernos, como é os rayos ultravioletas e o tratamento biolóxico. Tamén vamos a renovación total de todos os nosos bombeos e dos colectores de saneamento. E, por último, tamén vamos a facer, vou a decir, que vamos a construir un novo depósito de auga potable e intercomunicar todos os nosos depósitos, xa que recibimos auga de 2 concas, da do Lérez e da do Muña. Pois este, en materia de sostenibilidade, creo que é o proxecto máis relevante que temos. Non hai tempo para falar de
de outras iniciativas como é a reciclaxe ou a retirada das playas pois, das todas as nosas duchas e das papeleras. Nas playas de Sanxenxo non hai nin duchas nin papeleras. O bus urbano e tamén o cuidado das nosas dunas e dos espacios naturais. Por outra parte, no tema de calidade temos varias iniciativas, pero cando un concello é tan conocido como Sanxenxo, nós creemos que a mellor estrategia é pois humanizar os espacios urbanos, construir os novos equipamentos e tamén novas infraestructuras e a protección tanto do paisaxe como do patrimonio. Tamén coidamos con moito esmero as nosas 20 praias, non? Por eso somos o Concello de España con máis bandeiras azuis. Temos 17 bandeiras. Tamén con máis senderos azuis. Temos 8 senderos, 6 son na costa e 2 no interior. E tamén, no que levamos de siglo, levamos mellorado, construído máis de 30 equipamentos públicos. No que me gustaría pois, destacar só un, non? O Pazo de Quintáns é un ben de interés cultural no que destinamos 4 millóns de euros para convertilo no centro gastronómico das Rías Baixas, donde se vai a poder pois, ver como se pesca, como se cuida o gando, como se planta e tamén como se fai un plato do máis sofisticado. En definitiva, para Sanxenxo, a calidade e a sostenibilidade, pois digamos que é a estrategia para seguir manternos como líder turístico do